Non hai medios, a Xunta tennos abandonados. Agora estamos cos mesmos servizos que no mes de maio. O inferno volveu a servirse en Galicia. Miles de hectáreas foron calcinadas nunha nova vaga de lumes. E si, outra vez volveron a arder casas. Casas que como di a prensa eran segundas residencias ou estaban abandonadas. Pero tamén casas que como non di a prensa estaban habitadas habitualmente. En esta última gran vaga de incendios batéronse recordes. Recordes que se desexaría que non foran verdade. Pero sono. Moitos dos incendios orixináronse por unha macrotormenta eléctrica que afectou a case toda Galicia. En Folgoso do Courel orixináronse 3 e na Pobra do Brollón, 2. Primeiro uníronse os 2 da Pobra do Brollón e 2 de Folgoso, días despois os 5 incendios eran 1. En total, 11.100 hectáreas queimadas, segundo Medio Rural. En Carballeda de Valdeorras, un incendio calcinou 10.500 hectáreas. Por todo Valdeorras, cruzando tamén para Castela e León. Nunca se viran 2 incendios tan grandes na nosa comunidade. Pero non foron os únicos incendios. En Oimbra 3 incendios entraron procedentes de Portugal con poucas horas de diferenza. E tamén avanzaron descontrolados. En Vilariño de Conso un incendio arrasou con 6.999,36 hectáreas e con máis da metade do Parque Natural do Invernadoiro e... Ollo, isto non é todo. A Xunta non ten medios porque aínda non teñen contratos brigadistas de pé a estas alturas de verán, e a metade dos brigadistas ali transportado aínda están facendo o curso de preparación. A metade das brigadas non traballamos ata finais de xullo e principios de agosto e agora estamos cos mesmos servizos que no mes de maio cando non chove un carallo. Abandonou un sentimento crible escoitando estas palabras. Un brigadista ten unha xornada laboral de 8 horas diarias, que se amplían a 12 cando hai un incendio. Tal e como comentaron varios brigadistas en entrevistas, algún chegou a facer xornadas de 16 horas. E o peor de todo isto é que ao non haber medios suficientes, arderon aldeas enteiras. Unha delas tiña unha historia especial, a de Xan de Vilar, un home que adicou a súa vida a facer de Vilar un maravilloso lugar. O Museo de Xan de Vilar, onde se conservaba parte do pasado desta aldea, desapareceu pola virulencia das lapas. Unha parte do problema da virulencia destes incendios reside na vexetación e nas políticas. Así lle lo dixo Adrián Regos Sanz, doutor en Ecoloxía Terrestre, profesor na Facultade de Bioloxía da Universidade de Santiago de Compostela e investigador do Centre de Ciencia e Tecnoloxía Forestal de Cataluña a Galicia Confidencial. O problema non é recente, vén de longo. Aquí, como en moitos países do sur de Europa, o abandono rural e a consecuente perda da actividade agropastoral tradicional favoreceu a transición cara a paisaxes máis inflamables. A cantidade de combustible, é dicir, de vexetación dispoñible para arder, aumentou nas últimas décadas. Pero o aumento na intensidade e severidade dos incendios que estamos a sufrir na última década non só responde a esta variable. É a súa interacción con outros factores o que fai desta complexa ecuación un problema difícil de resolver. As políticas actuais de extinción están centradas na supresión inmediata de calquera tipo de incendio, independentemente das condicións e a intensidade coa que se produza. Esta política está a favorecer paradoxalmente a acumulación de combustible, ao privar os nosos ecosistemas dun proceso ecolóxico fundamental, o lume. A acumulación progresiva de vexetación sen xestionar, baixo as condicións de seca e estrés hídrico a que están expostas, crea as condicións ideais para a xeración de eventos extremos ante os cales as brigadas de extinción teñen pouco que facer, máis aló de arriscar as súas vidas. Necesitamos ser conscientes do problema. Necesitamos crear paisaxes máis resistentes e resilientes aos grandes incendios forestais. A Cristina Santín Nuño, investigadora do Ramón y Cajal no Instituto Mixto de Investigación en Biodiversidade, CSIC Universidade de Oviedo, a vaga de calor tamén estivo detrás de todo isto.
Baixo estas condicións meteorolóxicas tan extremas de calor, se cura nalgúns casos, máis vento, é máis doado que os incendios que se producen sexan máis virulentos, máis rápidos, máis intensos e, por tanto, máis perigosos e difíciles de controlar. Para que se produza un incendio necesitamos 3 ingredientes, algo que o empece, fonte de ignición, vexetación coa alimente e condicións meteorolóxicas que fagan que esa vexetación estea suficientemente seca para que queime. As ondas de calor facilitan este terceiro ingrediente. Ademais, moitas veces estas ondas de calor conlevan tormentas eléctricas que, cando non veñen con choiva, son fontes de ignición importantes. O cambio climático xa fixo que o risco meteorolóxico de incendios aumente en todo o mundo. Ademais, a tempada de incendios alongouse xa case un mes. Isto quere dicir que o cambio climático está a facilitar que haxa máis incendios e máis graves. En canto ás fontes de ignición, a orixe natural é sempre por raios e, nalgunhas zonas de España, esta causa é bastante frecuente. Pero en moitas rexións do noso país, a maioría dos incendios son de orixe humana, ben por accidentes ou neglixencias, ou por incendios intencionados causados por incendiarios. É esencial entender estas causas e tentar limitalas todo o posible. Por exemplo, prohibindo algunhas actividades ao aire libre cando o risco de incendio é extremo, por exemplo, grelladas ou traballos con maquinaría que desprenda faíscas. No caso dos incendios intencionados, é un tema moi complexo. A xente fala sempre de aumentar as penas legais, pero esa non pode ser a única solución xa que, para empezar, demostrar que alguén foi o culpable é tremendamente complicado. Sexa o que sexa dá a sensación de que os nosos políticos non aprenderon da vaga de incendios de 2017 e dá a sensación de que tampouco o farán desta. Mentras, os veciños serán desaloxados pola Garda Civil e os que se neguen a facelo para defender as súas casas quedarán fichados polas autoridades. E eses que queden serán os que defendan as casas do lume cun brigadista. Pero das súas bocas sempre sairán estas palabras. Non hai medios, a Xunta tennos abandonados